vamos a falar entón da compañía Xuventudes do Daguestán, en Rusia. Eles naceron en 1978 e veñen representando dende entón as antiquísimas danzas rituais que reflecten os aspectos máis remarcados do carácter da súa cultura. Son danzas de grande beleza e corido, interpretadas con vigorosidade e harmonía. O seu repertorio ofrece a posibilidade de contemplar danzas de diferentes grupos étnicos do norte do Cáucaso, como son os cabardinos, os circasianos e armenios. A vestimenta é diferente según o tipo de representación. Do Daguestán. Despois, miña montañesa, que é unha danza tradicional en parella de luz, de alegría, de sensación de vida e do amor da muller e do home. E rematando ca leixina, que o baile...